cámara no, manda para outro lado. O número 8 converteuse en talismán na Pobra do Caramiñal. O 88.008 deixou 8 millóns de euros na vila. Vendéronse 20 décimos do gordo na céntrica administración de La Mezquita. Cunha mestura de nervios e emoción, os seus propietarios contábanos como recibiron a nova. Moi nerviosos e nada, super contentos. A ver, non sabemos aínda quen lle tocou e a ver que pasa. Polas nosas contas foron todo décimos en ventanilla e contamos que foron ahora contra o final, entre outubro e noviembre ou ahora diciembre, por aí foron. Pues ojalá que foran veciños, sí, eso sobre todo. Estrean co gordo o seu palmarés de Nadal, posto que é o primeiro premio que dan neste sorteo dende que levan abertos hai 5 anos. O gordo, sí, pero bueno, esperemos que xa non a última, ahora collemos carrerilla. A pesar de que se fixo de rogar nada máis saír o número, comezaron a chegarse ata a administración numerosos veciños, clientes habituais, tamén curiosos e quen sabe se algún agraciado. El que somos desgraciados, somos. No somos desgraciados. Somos. Pero para Reixes ao mellor igual nos toca Igual nos algo, pode tocar. porque ainda nos quedaron unhas pesetas aí para facelo. O gordo tamén se deixou caer timidamente en Porto do Son, onde se vendeu un décimo. No resto da comarca, 2 quintos premios deixaron algún petisco en Noia e en Ribeira.